Hoxe convocamos esta rolda de prensa para presentar publicamente as enmendas que o Grupo Parlamentar do BNG rexistrou ante o texto de reforma da Lei da Compañía Radiotelevisión de Galiza, que, como sabedes, é froito dun pacto entre o Partido Popular e o Partido Socialista e que foi tomado en consideración no pasado mes de xuño. Un pacto que para o bloque, que desde o Bloque Nacionalista Galego podemos cualificar como un cabalo de Troia, xa que baixo unha apariencia inocente, o que esconde un incremento do control do goberno por parte da Compañía de Radiotelevisión de Galiza, porque non blinda os medios públicos de futuras privatizacións, e máis, mesmo podemos afirmar que en algún sentido facilita o camiño para que isto poida producirse no futuro e abre vías legais para que tanto a televisión como a radio galegas deixen de ser instrumentos ao servizo da normalización da lingua galega e, por o tanto, medios íntegramente en galego. Nos creemos que o texto pactado por populares e socialistas non responde ás expectativas que había en relación coa reforma dos medios públicos, desde logo non recolle as expectativas que tiña o Bloque Nacionalista Galego e creemos que vai a frustrar as aspiracións de que tanto a televisión como a radio públicas sexan plurais, representativas da sociedade galega e que se supere a situación que temos na actualidade de burda utilización partidista dos medios públicos ao servizo do goberno e do Partido Popular. É unha mostra máis este pacto de para que serven os acordos entre Partido Popular e Partido Socialista, que nesta legislatura pois o único que conseguiron é que non teñamos caixa de aforros, que se expropie o aforro galego, ou tamén recentemente vemos como estes acordos sirven para limitar dereitos laborais, para introducir normas regresivas mesmo no terreo constitucional, que o único que van a supoñer son retrocesos sociais. Cremos tamén que este pacto ten moito de aparente, mas moi pouco de cambio real e que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista siguen instalados nunha visión da radio e da televisión públicas ao servizo dos gobernos de turno e non ao servizo da sociedade galega. Frente a esta concepción e frente a este texto, o Bloque Nacionalista Galego presenta 85 enmendas que recollen no fundamental o modelo que xa defendía durante o debate da proposición de lei que presentamos no Pleno e que, en resumo, veñen a apostar por unha televisión e por unha radio galegas que realmente estean desgubernamentalizadas, pola democratización do funcionamento da propia Compañía da Radiotelevisión de Galiza, por unha blindaxe efectiva frente a futuras privatizacións e tamén por reforzar todo que o papel que teñen que cumprir os medios públicos en relación co servizo, coa normalización da lingua galega. Vou a facer unha mención aos aspectos máis importantes. Nos, desde logo, falamos que ten que haber unha desgubernamentalización real. Nese sentido, cremos que o nomeamento do director xeral da compañía por parte do Parlamento é un requisito que é necesario, pero que, desde logo, non é suficiente para que isto se produza. Podemos ver como noutras televisións públicas, como pode ser Televisión Española, isto é algo que xa se produce e, sin embargo, hai críticas constantes a como se utilizan os medios públicos de comunicación. Nos, por o tanto, creemos que o cambio para que sexa real ten que ser moito máis profundo, hai que cambiar inercias no funcionamento dos medios públicos. Para iso propoñemos unha dirección máis colexiada, cun modelo de consello de administración que teña realmente capacidade executiva e onde as decisións máis relevantes da compañía teñan que adoptarse por maiorías cualificadas, é dicir, por acordos non só dunha parte, sino por acordos importantes e plurais. Tamén creemos que a reducción que nos propoñen PP-PSOE deste órgano, o único efecto que vai a producir é unha reducción da pluralidade do mesmo e, en todo caso, non si que creemos que pode manterse o número de membros actuais e reducirse o coste que ese Consello de Administración ten para a propia compañía. Iso facémolo a través da formulación dunha enmenda na que establecemos que o salario máximo que poden cobrar os membros do Consello de Administración nunca será superior ao dun director xeral da Xunta de Galiza, e este é un requisito que establecemos para todos os membros do Consello de Administración, incluído o propio director da compañía. Eu aquí quixera chamar a atención
sobre que creo que é unha contradición que Partido Popular e Partido Socialista falen de profesionalizar este órgano e logo na práctica que o valeiren de contido. Nos creemos que a profesionalización do órgano virá porque teña funcións e capacidade de actuación e o resto pois son cantos de sereas. E é máis, se vos facedes unha comparación entre o texto pactado por PP e PSOE e a actual lei que regula a compañía da radiotelevisión galega, veredes como mismo hai retrocesos. O Consello de Administración vai a pasar a ter con esa lei menos funcións e ademais desaparece a necesidade de que existan acordos nos que teñen que haber maiorías cualificadas no Consello de Administración. É dicir, facilitan con esta lei que quen teña maioría no Consello de Administración pois poda funcionar sin ningún tipo de acordo e sin ningún tipo de limitación. Este aspecto nos tamén introducimos unha emenda que é a número 32. Pero eu diría que a prova máis evidente de que co texto pactado entre PP e PSOE non hai unha desgubernamentalización real é que os dous instrumentos que van a definir que televisión se vai a facer, que recursos vai a ter, como son o mandato estratégico e o programa Marco, van a poder ser aprobados porque enteña maiorías. E no caso do programa Marco, ademais, vai a ter que ser o Goberno e a Compañía da Radiotelevisión de Galiza que firmen ese documento e, por tanto, vai a estar na man do Goberno decidir que clase de televisión se fai. Nos creemos que estos instrumentos pois tamén teñen que ter un debate en sede parlamentar e que, en todo caso, para a súa aplicación, pois ten que haber unhas maiorías reforzadas que permitan consensuar e definir unha televisión plural. En relación coa democratización do funcionamento da Compañía da Radiotelevisión de Galiza, eu destacaría dous aspectos, o que é a participación social na definición da televisión e o establecemento de poderes independentes que tamén velen por o funcionamento da compañía e o que é o propio funcionamento interno. Relación co funcionamento interno, nos creemos que hai que definir na lei cales son as funcións dos consellos editoriais, que hai que crealos xa por lei e que, en todo caso, os consellos editoriais, a súa composición e a súa función non poden vir determinados por unha maioría no Consello de Administración. Creemos que teñen que ser pactados cos propios representantes dos traballadores e das traballadoras e que se teñen que crear xa nesta lei e non derivalos a un futuro estatuto do profesional. E en relación co que teñe que ser a participación e o control externo e independente da compañía, nos creemos que ten que manterse o Consello Asesor. Con esta lei vamos a ver como a Televisión de Galiza é a única televisión pública que non conta con un consello asesor no que participe o conxunto da sociedade e, ademais, creemos que hai que crear xa o Consello Galego do Audiovisual, que, entre outras funcións, ten que controlar que a televisión pública cumpla coa legalidade, cumpla co seu papel pois de ser un servizo público ao servizo de Galiza. E logo, en relación co tema de blindaxe de futuras privatizacións, nos creemos que o texto que presentan PP e PSOE é claramente insuficiente. Apostamos nunha das nosas enmendas por prohibir expresamente que poda haber participación privada, pero tamén hai outras cuestións que a nos parecen importantes. A primeira é que nesa lei modifícase a formulación que ten neste momento a Compañía da Radiotelevisión de Galiza, que pasa a ser unha sociedade mercantil. Nos creemos que hai que mantela como unha entidade pública empresarial dentro do sector público. Pensamos que isto é unha pista que pode indicar e que pode facilitar, ademais, unha futura privatización da Compañía da Radiotelevisión Galega, do mesmo xeito que nos preocupa que na formulación que fan no texto legal da Compañía da Radiotelevisión de Galiza, os bens da compañía pasan a estar fora do que o dominio público. Iso quere decir que se en algún momento a compañía pois quere vender parte dos seus bens sexan materiais ou inmateriais, pode facelo sin que a administración pública pois poda decir absolutamente nada diso e, por o tanto, nós tamén creemos que iso é outra pista e outro indicio, non, de como esta formulación que se fai nesta lei facilita a privatización. En relación coa lingua, sabes que tamén outro dos aspectos que
que a nós nos preocupa. Cremos que hai que eliminar a disposición adicional segunda que abre as portas ao uso de outras linguas dentro da compañía. Cremos que ese é un perigo que legalmente pois non se pode permitir que este contemplado, e nos tamén introducimos varias enmendas para o recoñecemento do galego como lingua oficial da compañía. Creemos que ese é un reforzamento importante do galego dentro da propia compañía Radio Televisión de Galiza, así como diferentes enmendas en relación co papel que ten que cumplir, teñen que cumplir os medios públicos galegos á hora de servir a normalización da nosa lingua e da nosa cultura. E finalmente, quixera facer mención a outras dúas cuestións que eu creo que son relevantes. A primeira é a situación dos traballadores e a segunda é en relación coa entrada en vigor da lei. O propio Comité Interempresas da Compañía da Radio Televisión de Galiza nos transmitiu a súa preocupación porque neste texto legal non hai garantías de subrogación do personal unha vez que se produza a transición da compañía. Nos creemos que esa garantía debe estar recollida na lei, é algo que se fixo, por exemplo, no caso, no cambio que se fixo na Corporación de Radio Televisión Española, e creemos que esas mismas garantías deben existir no caso da transformación do ente público nunha sociedade mercantil. E nos tamén apostamos nunha das nosas enmendas porque a nova dirección da compañía teña que darlle unha solución aos problemas laborais que ven arrastrando a compañía da Radio Televisión de Galiza, unha solución que pasa por unha negociación cos propios traballadores e que esta se produza en un prazo máximo de 6 meses con posterioridade á formulación da nova entidade. Creemos que este é un aspecto importante que preocupa a moitas persoas e que tamén, polo tanto, a lei debe ser clara neste aspecto. E finalmente, a nos, bueno, pois sigue parecéndonos un pouco escandaloso que se retrase todo que a aplicación desta lei un ano. Pensamos que todo o proceso pode facerse en menos tempo e que, por lo tanto, en 6 meses debería de ser tempo suficiente para que os medios públicos de comunicación funcionaran pois vais un esquema que non, vamos, que non sexa o que temos na actualidade, que eu creo que a todas luces, do punto de vista democrático, ten carencias importantes que é necesario superar.